aventadas tardes. E van cinco xa. Cinco encontros o solpor, coas pasadas e o nordés como pano de fondo. Cinco anos xuntando música, arte e poesía. Que o eido sexa con vos. Contigo tamén. Empezade dando vos a paz xa. Soy argentino, pero voy a hablar en gallego porque no se imparte en las escuelas, ¿vale? Estoy de visita en las más grandes catedrales de Galicia. Bueno, se me va al argentino, ¿viste? Tenés las mejores catedrales aquí al lado, ¿no? Estoy aquí, yo soy el monseñor de Avellaneda, fundamentalmente promocionando un libro, pero que vou a echar para explicarvos realmente a miña historia, para que coñezades vos o que a Igrexa di que é unha farsa. Aproveitamos este encontro para recibir un novo inquilino deste xardín. Nesta ocasión, a corrente trouxonos dende San Cibrao unha peza de Quique Guerra que el mesmo vai descubrir. Dos homes do veleno que os percorre cando fuxe a presa, dos medeiros de corpos esqueléticos, dos templos tinxidos de esperma. Adiviñou lumes inextinguibles naquel que empuña o látego. Hola, boas tardes. Fai non moito tempo andaba eu a artellar unhas verbas para este evento, cando de un xeito inesperado aconteceu un feito lamentable que provoca en min unha fonda tristura. Incéndiase un piso en Ribadeo, falece unha persoa e outra fica ferida. A persoa falecida era Marino García, compañeiro de estudios e un bon amigo. Marino era bo, xeneroso,
vitalista e un grande conversador. Mas nos últimos anos era cautivo dunha nebulosa infame que amordazaba o seu cerebro e torturaba o seu espírito. Marino era poseidor de moitas virtudes e habilidades, na que máis se alientaba era a escrita, e que mellor para lembrálo que ler un dos seus poemas. Marino escribía en castelán: Libélula, alas arrugadas, casi transparentes, gasas ligeras de helicóptero surrealista pero real, no soñado, sino creando igual que tú, humano, insecto que subsiste a la noche del olvido, coleóptero, helicóptero, soñado por un genio melancólico, amante de mágicas maravillas divinas. Insecto loco, dragón de aventura imaginada por un loco. Libélula enemiga de escarabajo, quien trabaja a destajo para hundirse cada vez más en la ciénaga. Ángel alado, esquizofrénico, artilugio de película futurista. Merodeas la charca buscando alimento y no sabes que tú también eres mi sustento. Marino García. Aos presos independentistas galegos, en especial aos 4 xulgados o pasado 24 e 25 de xuño na mal chamada Audiencia Nacional dun Estado corrupto e fascista que segue a perseguir a aqueles que cometen o delito de pensar indiferente contando medias verdades para buscar a condena social destas persoas. Quero mostrar o meu respeto e apoio a Eduardo Vigo, Roberto Rodríguez Fiallega, María Osorio e o ben querido amigo Antón Santos. Pregunto, xulgarás algún día feitos como a utilización de medios públicos para privatizar solapadamente dereitos intocables, sanidad, ensino? Xulgarás algún día o delito de querer borrar a nosa historia e a nosa lingua, de quitar as ilusións de futuro a tanta xente, de agasallar multinacionais con oso chan? Mundo revés, tempos de resistencia e de dignidade. Non quero rematar este acto sin aclarar que o que aquí se fai hoxe, igual que outros anos e outros eventos, non dispón nin ninguna subvención ni organismo público algún. Faise por propia militancia, contando sempre coa solidaridade e axuda desinteresada de tantas persoas amigas que colaboran co seu talento persoal, o que agosto de agradecer. Apertas a resistencia.